Aínda que algo máis decente co arranxo de algunhas beirarrúas, o Campus Sur ou o Campus Vida segue a ter algúns puntos negros que precisan dun lavado de cara urxente. Se hai anos se remodelou a Rúa dos Feáns, moi utilizada polos estudantes, para conectar o ensanche coas facultades, o paso paralelo, que vai por detrás da Facultade de Dereito e que tamén é moi transitado, segue presentando unha imaxe lamentable. Por aí de noite, ademais, é bastante oscuro. Por aquí, por esta zona de aquí, regular. El callejón. El callejón este que he leído hoy que estaban hablando con la OSC y tal, que había problemas de hace años. No sé, en general bien. ¿Y sueles pasar por ahí? Sí, bueno, más o menos, porque vengo del hospital y tal, y por ahí sí me pilla para venir aquí. Pero bueno, tampoco es de un camiño feo, entón. Sí, sí. Os estudantes tamén se queixan da pouca iluminación. Non é o que notamos en falta, é falta de iluminación, porque nós, por exemplo, temos clases polas tardes, e volvemos ás 7 e non vemos nada, vimos coas linternas do móvil. Por aquí, polo campus? Sí, por aquí ainda mellor, pero onde a nosa facultad, horrible. En que zona? No, ao final de todo, onde psicología. Estudiamos pedagogía e hai un camiño que hai que ir coa linterna do móvil, senón é imposible ver. O que sí destaca na zona é o campo de fútbol, que antes era de area e que foi recentemente remodelado.